Atopámonos na Semana do Entroido, unhas datas de ilusión, fantasía e de moita diversión. As tendas de disfraces encóntranse nunha época chave para as súas ventas, pero os números deste ano non son os dos mellores momentos. Un pouquiño flojiñas, a verdade que son uns carnavales un pouco raros. Piden cousas extrañas, todo sobre xogos de internet, cousas que nós temos normalmente os disfraces tradicionais de sempre. Entonces, nos está sendo un pouco difícil este ano. Os tempos cambian, e os gustos polos disfraces tamén. Os máis tradicionais, como os de pirata ou ninja, dan paso agora ás princesas de Disney ou os heróis de Marvel, os máis demandados nos últimos anos. Pero esta tempada os que triunfan son os de videoxogos como Fortnite ou as series exitosas como A Casa de Papel. Fortnite, A Casa de Papel, son disfraces que é raro, as LOL, por exemplo, e son disfraces que en tenda é moi raro telos, non temos os tradicionais, enfermeira, pirata, os de toda a vida. Atopámonos na metade do Entroido, a maioría da xente xa fixo as súas compras, pero sempre están os que veñen á última hora sen saber o que mercar, a probalo todo, pero sobre todo a pasalo moi ben. Eso, o que sexa, se proban 1000 disfraces, abren disfraces e a verdade que o pasamos pipa, ainda o sábado a última hora uns rapaces para ir á discoteca, se proban disfraces de muller, e bueno, é o mellor, se pasa pipa, porque a xente de última hora é a que che quita a risa e o pasas genial, a verdade, con esas persoas. As baixas ventas tamén son influídas polos novos competidores. A ver, sobre todo, penso que unha nos influye moito internet, que venden moitas cousas por internet. Segundo, tamén os bazares, que cada vez hai máis bazares chinos, e eso é un estorpicio para as tendas nosas, os do comercio do pequeno pueblo. Entonces, aí está o problema. As chuvias tamén serán protagonistas nestas datas. Algúns festexos estánse aplazando, como é o caso da tradicional cabalgata das carrozas de Vilagarcía, que terá que esperar ao domingo 17.